O proxecto urbanístico que ten o BNG é sempre facer unhas vilas máis humanizadas, é sempre intentar facer unhas vilas con unha capacidade peonil grande, donde evidentemente o coche non se tiña que usar esas cousas. Entón, nosotros imos propoñer medidas sempre concretinhas, non andamos a grandes números, estas cousas, isto si se terciara a ver en profundidade o veríamos, pero un debate pequeno de 5 minutos já está pretendo. Nosotros priorizaríamos a rehabilitación e mellora da vivenda contra a construcción nova. No Banco de Vivendas, algunhas de bastante valor arquitectónico, pretenderíamos sempre rehabilitar antes de construir, ¿no? Crearíamos un programa municipal de fomento de alugueiro e intentaríamos proveer asistencia de vivendas protegidas en régimen de aluguer, vivendas con alugueiros baratos, porque a xuventude non é capaz de irse da casa, como aquí se veu claramente explicado por todo o mundo, non é capaz de irse da casa, e hai que facilitar a independencia. Implementaríamos zonas peonís de acordo coa veciñanza e o comercio, é dicir, non vamos a impoñer ninguna zona peonil, pero vamos a falar coa veciñanza e o comercio a ver se queren unha zona peonil en un determinado sitio. Crearíamos espacios de aparcamento de balde e intentaríamos ordenar e controlar o tráfico para ter un menor uso na zona urbana e ter unha capacidade peonil maior, non? Estableceríamos o concepto do camiño escolar seguro, é un concepto feito de que un escolar desde a súa casa poda chegar ás escolas, que están todas colocadas no mesmo sitio, camiñando por un sitio que non teña para excesivos problemas de seguridade, non? Priorizaríamos os criterios de sustentabilidade na planificación urbana e tentaríamos, como sempre, poñer en valor o patrimonio construído, os espacios naturais e públicos e crear zonas verdes, agradables e transitables. A verdade é que seguiremos con isto un programa amplio, claro, melloraríamos as redes de abastecimento e saneamento existentes, dando cobertura a todo o Concello con un control periódico para evitar perdas e filtracións. Promover o aforro da auga nos fogares, industrias e instalacións públicas, supresión e minoración dos impactos paisaxísticos, riscos para a saúde. Bueno, isto evidentemente tens que propoñelo, pero intento eso evitar impactos paisaxísticos e riscos para a saúde, por exemplo, de torretas de alta tensión, algo tan sinxelo como isto, non? Fomentar o uso de enerxías renovables, bueno, ten un asterisco, debe ser se non nos penan por eso. Promover a reducción de residuos, mellorar a recollida de lixo, ampliar o autocompostaxe e fomentar a separación domiciliaria dos residuos, facilitando a recollida selectiva. Isto quere incluso decir, importa por falta recolher, por exemplo, aceites. A potenciar a utilización do punto limpo, ampliar o espazo de uso prioritario para cans. Parece mentira, pero os cans son un gran cabalo de batalla tamén. Vas un problema de con e cans e cans non. Pois potenciar e definir puntos e espacios para cans, potenciar campañas de implantación de microchips de esterilización de cans e gatos, pero actuación sobre o río. Aquí hai unha serie de actuacións que si ven despois podemos explicar, se non seguimos, e procurar a eliminación do transporte pesado por a cera, que eu simplemente falo aquí. Si queredes, as actuacións sobre o río serán evidentemente o control sobre as fluxos de caudal. Non é normal que haya unhas crecidas e unhas baixadas espectaculares porque non respetan nos caudales ecolóxicos mínimos exigibles. Controlar a contaminación, controlar evidentemente tamén a fauna e a flora. Bueno, hai unha serie de, se queredes miramos despois, pero non teño máis que decir. Gracias, señor Vila Sánchez. Cambiamos o turno.